Imos que a información deportiva. O Rotogal venceu con máis sufrimento do Gardado na pista do Galdacao. Non foi o mellor partido dos boirenses que conseguiron levarse o triunfo ante o pechacancelas do grupo. O Boiro Voleibol afrontaba unha nova xornada da Superliga 2 sabendo que visitaba a pista dun rival para nada doado e as perdicións non erraron. O Galdacao, que se reforzou e ten un xogo agresivo, saltou a pista con todo para poñer en apuros ao conxunto adestrado por Adrián Alves e conseguiuno. Os Barbanzán sufriron máis do agardado ante o pechacancelas do grupo A, pero finalmente conseguiron o triunfo por 1-3. O encontro comezou ben para o Rotogal, que colleu rápido unha vantaxe de 0-4. Tiñan un alto acerto no ataque, o que facilitou que seguiran o mando do marcador ata colocar o 13-22. Sen embargo, ao final do primeiro set tiveron un baixón no seu xogo, o que permitiu o Galdacao achegarse, aínda que os Barbanzáns anotáronse o primeiro punto por 20-25. O segundo set foi unha historia totalmente diferente. Os xogadores de Adrián Alves saíron desconectados e os locais aproveitaron esta circunstancia ao seu favor. O Rotogal firmou o seu peor set no que vai de temporada e o Galdacao empatou o encontro co 25-12. Os boirenses cambiaron totalmente a súa imaxe no terceiro período e recuperaron o mando do encontro. A igualdade protagonizou os primeiros compases deste xogo, pero pouco a pouco o Rotogal foi tomando distancias grazas ao seu acerto en ataque. Non quería sorpresas, así que tirou de efectividade para firmar un parcial de 0-8 e pechar o set por 12-25. O último xogo foi o máis igualado de todo o partido. As alternancias no marcador sucederonse ata chegar á metade do set, cando o Boiro Voleibol colleu algo de distancia grazas ao bo facer de Martín Casais no ataque. Finalmente non soltaron o mando e pecharon o triunfo co 22-25 para poñer o 1-3 final. Vitoria moi sufrida e traballada do Rotogal. Alves afirmou que non foi un partido brillante, sobre todo o segundo parcial, pero destacou a reacción do equipo para facerse cun importante triunfo. Os boirenses manteñense cuartos na táboa e este sábado vivirán un partido moi exixente ante o terceiro, o Textil Santanderina.